Dedicado este ano a Florencio Delgado Gurriarán, polo tema do aviso da alerta que había co clima. Sí. Vamos a facelo no día de hoxe. O traballo está a cargo do Obradoiro de Declamación, a cargo de Maribel Calderón, a cal agradecemos a ella e a todos os que van a facer o traballo. Así que, adiante entonces. Bueno. Logo do ano de homenaxe á rompedora Xela Arias, o Pleno da Real Academia Galega decidiu dedicarlle o Día das Letras Galegas 2022 ao abogado ourensán Florencio Delgado Gurriarán. O seu labor literario e o seu activismo político e cultural constitúen un dos capítulos máis destacados das letras na emigración. A institución que vela polo idioma destaca que Gurriarán foi un excelente poeta, cultivador dun galego característico das terras de Valdeorras, pero ademais, coa súa elección, preténdese homenaxear por primeira vez a Galicia do exilio republicano en México, onde Delgado Gurriarán e máis outros intelectuais desenvolveron importantes actividades que mantiveron vivo o facho da identidade galega e son referente obrigado da historia contemporánea. A Academia recoñeceu ao mesmo tempo que é unha homenaxe tardía a todo o exilio mexicano de importancia capital. Foi poeta, articulista, pioneiro da traducción poética interlingüística, editor literario e home ponte entre a Galicia exiliada en México e a Galicia interior. Florencio naceu en Córgomo, Vilamartín de Valdeorras, o 27 de agosto de 1903. A familia viviu en Córgomo até 1910, en que se trasladaron primeiro a Ourense, logo a Palencia e finalmente a Valladolid, onde estuda a carreira de Dereito. En 1928 regresa a familia a Córgomo, onde Florencio exerce como abogado. Escribe por estos tempos moitos versos e artigos periodísticos co pseudónimo de Corgomófilo. No ano 1934 edita en Nós o seu primeiro libro chamado Bebedeira. Chega o verán de 1936, a guerra. Florencio relata así a súa peripecia. A guerra fratricidia foi a causa da miña saída de España. Tiven primeiro que fuxir de Valdeorras, onde eu vivía en paz con meus veciños. Fuxín primeiro a Valladolid, pasando primeiro por Zamora, e no primeiro de outubro de 1936 pude pasar a Portugal pola raia seca. Vivín algún tempo en Tourén, merced á hospitalidade dunha boísima familia daquel pobo fronteirizo. E despois pasei longos meses no Porto, ata que, ao fin, puiden embarcarme nun barco noruego que tiña nome portugués e chegar a Francia. De Francia pasei á zona republicana. Ao perdernos a guerra aos demócratas, voltei novamente a pasar a fronteira e no mes de xullo do ano 1939 cheguei a México, no Ipanema, barco que levou a Veracruz moitos centos de exiliados republicanos. Nesta nova España. Miña segunda patria, formei o meu fogar crioulo. Como tantos outros naquela época, a súa historia está protagonizada polo exilio e Delgado Gurriarán pasaría o resto da súa vida en México hasta ter que ser trasladado a California por mor dos seus problemas cardíacos. Antes de morrer alí, en 1987, firmou a súa ponencia O soño do Vieiro, lembranzas dun velo galeguista, que de non ser polos seus problemas de saúde habería exposto no Congreso Castelao de 1986. Precisamente Delgado mantivo un vínculo moi estreito co artista das gafas redondas. Ambos escritores coñecéronse en xaneiro en 1934 na terceira asamblea anual do Partido Galeguista, do cal os dous formaban parte. Para Delgado, Castelao foi o personaxe máis destacado da Galicia do século actual, o século XX daquela, segundo expresou nunha entrevista en México. En México xúntanse todos os galegos da diáspora. Florencio, co seu humor e ironía tan ourensán, traduce a súa saudade deste xeito: Mira que manda carallo, onde viñemos a dar, a 2275 metros sobre o nivel do mar. Estos versos viñeron a ser como a sintonía dos galegos emigrados en México, que os cantaban en todas as súas reunións. Constitúen todos eles un benemérito grupo de galegos vencellados todos polo seu amor a Galicia, o entusiasmo pola súa cultura e o seu engrandecemento, e do cal Florencio é un dos máis activos e eficaces promotores. Fundou o Padronado da Cultura Galega en México en 1953, que actúa na radio, na prensa, en conferencias e actos públicos, facendo honor ao seu nome. A Asociación Cultural A Nosa Xente, a revista galega Vieiros, o programa radiofónico Hora de Galicia, que estivo en antena todos os domingos por 20 anos, e moitas máis publicacións de carácter político e intelectual. Gustaríame que escoitárades ahora a María del Carmen Iglesias lendo un poema fermosísimo que chámase Galicia Infinda. Galicia é infinda. Nosa Galicia é máis que toda a terra. Non é xa o cativo currunchiño que din escolas vellas. Cómprenos desbotar antigos erros, fillos de mente estreita. Galicia é infinda. Bela estrada de ensoños con macadán de estrelas. A Vía Láctea é camiño que leva a Compostela. Hoxe é outroura faro a cidade ecuménica que alumiou na Europa trevas da Edade Media. Polo mundo espallados van os netos dos celtas, dende austral Buenos Aires á parroquia galega, do New York boligante ás indianas ribeiras, da pelica de Touro ata a China de lenda, dende o berce sabido á final cova incerta, os boscos do Amazonas, carpaceiras brañeras, do Courel ás Searas, cais da beira do Sena, de Hong Kong ás Baiucas, as viñas valdeorresas, coqueiras das Antillas, augas bacalloeiras, Agros, mares e montes, vilas, cidades, cities, towns, aldeias, os recantos do mundo, todo é terra galega. Galicia é infinda. Noso meirande río non é o Miño, galán a namorar moza ribeira, nin o Sil, gabancioso do seu ouro, ou do seu belo enfeite de cepeiras. O Gulf Stream é o noso río meirande, río que rega as xilantes veigas e os carreiros de escuma que as sereias gorentan. Os dos rizos de choiva, carimoso de léguas, que anda palpando os peitos ás montanas para folgarse co elas e, afoutado, cobrilas para ser pai de regueiros e fontendas. Galicia é infinda. Nosa Galicia é máis que toda a terra. Galicia só limita coa saudade, elástica fronteira que serve para o tempo e para o espacio. Onde un galego está, atópase ela. Mais que ninguén atravesala pode, inda que leve nos papés, poeta. Pertence Florencio aos vanguardistas pola súa tendencia á poesía pura, ao metamorfismo. Según Carballo Calero, a poesía de Florencio intégrase na escola hilozoísta das personificacións da natureza inanimada. A esta escola pertence casi todo Bebedeira. O calificativo de hilozoísta é moi axeitada para os versos, pois o hilozoísmo é un sistema filosófico que atribúe á materia un principio de vida. Así, o mozo vento é o soplo vital capaz de darlle amor á leda moza rosa Rosiña, como nos conta Carmen Vadela no poema Ruada. O ventiño namorouse da rosa dunha roseira. Negoulle a roseira a rosa e o vento fuxulle con ela. O merlo no amañecer anda a cantar. Ai, ruiña! Conquiriu el galán vento branca rosiña. Por namorarse o ventiño da roseira da rosiña da roseira, deixou outra nova, a pola dun piñeiro, dando queixas. Láiase o arume da ponla e anda a cantar. Ai, ruada, ladra foi do meu vento, rosiña branca. A roseira está a chorar, o piñeiro está a carpir, a rosiña e máis o vento van lonxe no seu fuxir. O troveiro rei señor anda a cantar. Ai, ruiña, ten amores co vento, branca rosiña. Mais cando se farte o vento do amor da rosiña branca, deixarala dun camiño toda murcha desfollada. Daquela, a bella roseira ha de cantar. Ai, ruada, ma non máis fíes do vento, rosiña branca. O ventiño namorouse, a súa adaptación musical deste poema Ruadas, de Florencio Delgado Gurriarán, para a serie Polos Vieiros de Florencio. A peza foi gravada na Biblioteca Municipal do Barco de Valdeorras, que leva o nome do autor ao que a Real Academia Galega lle dedica o Día das Letras Galegas 2022. Polos Vieiros de Florencio é unha produción da Real Academia Galega desenvolvida co apoio económico da Xunta de Galicia e o Ministerio de Ciencia e Innovación. O ventiño namorouse da rosa dunha roseira, Negroulle a roseira rosa e o vento mexeu con ela. O vento do amañecer anda a cantar. Ai, ruiña, con quen anda no vento tanta rosiña. Ai, ruiña, con quen anda no vento tanta rosiña. Por namorarse o ventiño da rosiña da roseira, deixou outra noiva a pobre piñeiro. Ai, ruada, arroba moito meu vento, rosiña branca. Ai, ruada, proa moito meu vento. Rosiña branca. Fermoso, non? Os poemas de Florencio son un canto á natureza. Pódese dicir que nada de natureza é alleo. Canta ao sol, baril muiñeiro, á señora lúa, á dona invernía, ao ceo, ás penas, aos montes, ás serras, aos apolíneos loureiros, aos druídicos carballos, pero tamén aos piñeiros. Ningún arbusto, ningunha herba se lle esquece. Canta os ríos e as augas dos regatos, e o mesmo pasa cos animaliños, o merlo, o lobo, o zorro, o ruiseñor, a papuxa namorada. Cos versos de Florencio poderíamos facer a máis completa guía da natureza de Valdeorras e aínda unha xeografía do val. Escoitaredes agora a Antonio Varela no poema A Cadea. As penas gardas civís ao río Sil lévano preso. Seica din que aló no monte suboume o sangue aos regueiros e furciou a doncela as fontes e roubou o ouro das serras para gastalo no mar, no cabaret das sereas. Deron parte del os lobos cando ía fuxir a Cuba. E inda que en monte furado, meteuse no monte, a lúa descubriuno e déronlle o alto. Do muíño nunha touta, a gaiola dos relatos terá por vida cadea e máis traballos forzados. En 1963 edítase en Vigo o seu libro Galicia Infinda. É unha colleita de poemas a través de 20 anos de traballo, onde as tres primeiras partes, Cantarenas, Valdeorras e Castiñeiros, recordan o estilo animista ou hilozoísta de Bebedeira, a súa primeira obra. Mais a novidade chega nas dúas últimas partes, Baia e Poemas mexicanos, que fican na tradición novecentista de o neorromanticismo e os poemas mexicanos que recollen paisaxes e ambientes aztecas escritos nunha especie de galego crioulo mexicano. Quizais o máis reconocido sexa o Xarabe Tapatío, Alelúias de Nova Galicia. Di: Xalisco, Guadalajara, nenas de fermosa cara, a pérola de Occidente, nenas de ollar verdecente, milleiros de meniveas con feitizos de serea. O xarabe tapatío, ledo como un rechouchío, é unha danza rebuldeira, parenta de a muiñeira. É nun baileo bailado e cos pés retinicados, as pernas das rapaciñas fan rendas de camariñas. Bueno, tuvimos un poquito doble, pero valió la pena igual. Que pasó solo. O seu terceiro libro, Cantarenas, componse en realidad de tres libros: Bebedeiras, Varios Rezas, que contén moitos poemas xa publicados en Galicia Infinda, e Dionisias, poemas inéditos dedicados ao viño. De Valdeorrenses recollimos este poema que pertence á poesía civil de temática galega. O poema chámase Pregos ao Nazareno de un Valdeorrés emigrado, lo escoitamos por Francis Queijo. Deus fillo, nado nas pallas en corte de pegureiros. Xesús, que sanaches gafos e deches a vista aos cegos, que os mudos falar fixeches e camiñar os toleitos, que abenzoaches os pobres, que deches pan aos famentos e que as bágoas enxugaches dos que aturaron desprezos e son benaventurados, xa que por ti foron ventos. Dalles tamén a benzón aos fillos do chan galego. Achégate máis a eles para que poidan, nos seus pregos, falarche no propio idioma, non arremedando o alleo. Fai, Xesús, que siga acesa a luz da fe nos seus peitos. Xesús, os que andan no mar queren rezarche en galego. Xesús, os que sachan leiras queren rezarche en galego. Os que percorren o mundo porque hai fame nos seus eidos e o pan afora procuran, queren rezarche en galego. Deixa que rezarche os deixen no nobre falar galego, para que non esmoreza a luz da fe nos seus peitos. Pero a poesía de Delgado Gurriarán é tamén unha poesía báquica, dionisíaca. Florencio é o poeta do viño, o poeta das cepas, e tamén o canto das raparigas vendimiadoras cas manciñas que acariñan ao darlle aos acios doce morte. Canta Florencio a todas as variedades de cepas de Valdeorras, ao godello, ao mencía, ao caíño, á viura, ao merenzao, á mociña fresca, á garnacha, ao vencellao, ao jerez, ao andaluz. Cantaremas é un cancioneiro do viño de Valdeorras, dos viños de Ourense e dos viños de Galicia e das cepas todas. Escoitade a Consuelo Villar no poema O Casoiro. Casou dun godello con dona Mencia e van por a casa polo val das viñas. Daquela xuntanza foron de padriños a rica viura e o rico caíño. Houbo baile, a mellor parexa, mozo merenzao e a mociña fresca. A nena garnacha púxose vermella, porque o verencellao fíxolle unha festa. Como Esa nena tola, din Bicideira, Jerez ou andaluz foi de brincadeira. A nai da rapaza, a María Ordoña, andaba chorosa. Fillo de Mencía e amais de Godello, un neno barudo, ledo, rebuldeiro, dos que din as xentes que arden nun candieiro. E naceu polo Cristo no mes de setembro. Ben di Galicia infinita. Nosa Galicia é máis que toda a terra. Onde un galego está, atópase ela. E agora o veremos na Risca. Imos rematar a brisca. Imos. Pois vamos, vamos. Triunfan outros, eh? Ti sai por un pau baixo. Pois aí vai. Dálle datos. Pois aí van. Ala aí. Mateicho! Pobre neno! Ala, xa ganou. Mira que ben fraco que están. Sí. Aí! Mira, que ben che encarto. Deixa perica. Por enriba e por abaixo. E que di, Fabio? A ver. Pasas ben, Carmela. E non. Non se encarta, muller. E non. Vai aí. Ala. Oh, veña. Outra vez. Ganaron, pero estes... Ai. Aí vai outra. Esto, bueno, xa cabalo, aí. Aquí matou o rei. O de refaixo. O roquillero! Outra vez. Non dará, Condanados, condanados, outra vez ganaron. Capitán! Mira que A entregarse e a contar. A contar, ala. Mira que ben merendelarios que andan. É así, eh. Mira, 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 mira. Te nos sobran. Pois.